A directora xeral de Patrimonio Natural, Marisol Díaz, presentou hoxe a Unidade de Investigación para a Conservación da Natureza, a UICON, destacando o papel desta para velar pola protección e preservación do patrimonio natural galego. A posta en marcha deste equipo pretende ser un salto cualitativo na salvagarda e vixilancia avanzada do patrimonio natural, xa que os axentes ambientais que o forman contan cunha formación especializada para indagar e perseguir actuacións que poñan en risco a conservación dos hábitats e da biodiversidade. Galicia será unha das primeiras comunidades en contar cunha unidade destas características. Este equipo abordará determinadas materias que, pola súa complexidade e carga de traballo, requiren unha especial dedicación, coñecementos específicos e habilidades e competencias particulares, así como dunha coordinación e estrategia única en todo o territorio galego. Trátase dunha unidade con mobilidade total para atender emerxencias de xeito inmediato en calquera punto de Galicia. Nesa liña, esta brigada móvil desenvolverá o seu labor en 6 áreas principais: plans de loita contra o furtivismo e o veleno, control de especies exóticas invasoras, verteduras incontroladas, benestar animal e xestión de fauna silvestre.